Somos Dani Cabo e Vieito Baliño. e isto é... Non vale furar. Moi boas, furiños, que tal, como estades? Hoxe, día especial, como sempre, pero... Sería especial, pero un pouquiño máis incluso, Moi porque especial. traemos unha persona moi importante, unha das estrelas do líder da terceira división, que non é moco de pavo, Sí, unha persoa moi importante na túa vila, na estrada, non? Na miña vila e no fútbol galego en xeral, claro. Na túa vila tamén debería ser importante. Sí, porque hoxe temos connosco unha das mellores zurdas da categoría. Correcto. O xogador de Bertamiráns, Pablo Porrúa. Aquí o temos. Bos días. Benvido, Porru. Porru, non? Porru, Tiramos sí. por Porru. Normalmente chamome así. Pablo de nome, Porru de apelido, Porrúa de apelido. Porrúa. Que tal, como estás? Como te Pois, sintes? Moi ben, a verdade é que moi ben. Encantado de estar aquí con vos e nada. A verdade é que tal como empezamos é un orgullo poder estar aquí de primeiro. Bo nivel, bo nivel. Pois imos empezar un pouco falando máis de ti, despois xa falaremos do estradense. Queríamos empezar, porque eres un talento precoz, obviamente, porque con 14 anos debutaches na terceira. Contanos como foi eso, porque xogaches no Bertamiráns e non só iso. Conta ti. Bueno, contovos un pouco lo. Nada, eu a verdade é que ese día ni no esperaba, porque non fora a entrenar a adestrar ningún adestramento con eles. Nada, chamaron para ir a xogar. O peor non é que marcar, o peor é que marquei que a dereita, que non lle apunto. Ainda ten máis mérito ainda. Claro. E nada, foi pois como unha nube estaba. De feito, eu daquela xa estaba casi máis na Coruña que no Bertamiráns. E acórdome perfectamente, como se fora hoxe, preguntáronme ao acabar o partido ali na Gallega, bueno, e po ano tal, co Bertamiranse, baixáramos daquela terceira en preferente tal. E claro, eu non sabía, con 14 anos, O poder, por... non sabía moi ben que dicir. Intentei engañalo un pouquiño, pero bueno, a verdade é que aquel día foi Sí. inesquecible. Claro, non querías decir que ibas poder, Dar pero... a primicia, por decirlo así. Non O sea, quería... eu que- É que con 14 anos tampouco sabía moito. Pero ibas- xa diante sabías. dunha cámara ou dun micrófono tampouco sabía moi ben É como manejar. Recordas como foi a xestión esa de dar o paso ao Depor, tal? Como que foi? Máis cos de teus pais, imagino, mellor ou... No, a verdade é que meus pais teño que unha cousa das que lle teño que agradecer é que sempre me deixaron decidir. O sea, nunca me dixeron por aquí, por lá, nos estudios, sobre todo miña nai si que me empuxaba un pouco máis, pero bueno, era normal porque eu estudiando era un pouco daquela maneira, non? Pero no, no fútbol sempre me deixaron decidir. Eu acórdome perfectamente, foron entrenar co Celta tamén 2 días, tiña que escoller, e bueno, decanteime polo Deportivo. A verdade é que nunca me arrepentirei. Sempre foi unha decisión que tomei moi a gusto e moi ben. Estupendamente. O sea que eres do Depor. Sí, pódese dicir que sí. Decir. Pero fuches a entrenar co Celta, había opcións, Se non te querían en Coruña, marchabas po Celta. Pois non o sei. A verdade é que... No, porque me refiero, puden decidir. Sí. Escoller, como quen di. A verdade é que sentíme un pouco afortunado porque podía decidir, non era unha cousa ou ningunha, sabes? Entonces sí que podía decidir un pouco e bueno. Que foi o que máis pesou nesa, a hora de tomar esa decisión? Que foi o sentimento de deportivista ou foi Sí. máis unha cuestión de, bueno, pues aquí creo que me vai ir mellor, tal? Eu teño que dicir, para non engañar a nadie, que eu antes cando era pequeno era o Celta. Teño que dicir eso, o sea, Houbo cambios. non podo engañar a nadie. Pero bueno, sí que é verdade que, bueno, eu creo que cando fun a adestrar, pois o típico, eu ainda era pequeno, ainda era cadete e tal, e os compañeiros e tal, pois sentime máis a gusto, por dicirlo así, no vestuario da Coruña, e a verdade é que, como vos digo, nunca me arrepentirei da decisión. Porru, pero ti debutaches con 14 anos, quero dicir, cadete. Entras en terceira contra homes que a mellor teñan algún 35 anos, era contra o Silva, na Greda, Na Greda. que xogaba Diego Uzal, non? Nese Silva. Tiñas corpo para o sea, que non che facía falta, non? Pero como foi o tema? E por encima marcas. Corpo non teño nin agora, que encontrome con algún defensa que cuidado, pero no, a verdade é que tamén hai que dicir que a situación do Bertamiráns daquela era moi complicada. O sea, eu creo que baixara con 9 puntos ou 10 puntos, entonces era era o último partido, nadie se xogaba nada. Claro. Entonces era un premio, sí, un premio porque ademais tamén debutara Jimmy tamén nese partido, e bueno, creo que era un premio merecido para unha generación que daquela no Bertamiráns dou moitos frutos. Dime que agora estaba no Flavio, No comentábamos antes, sí, non? exactamente. E como ves agora o Bertamiráns, ti que eres un xogador, bueno, que saíches de aí e tal, ao final, joder, eso, foi un equipo con certa importancia nesa, bueno, esos anos en terceira división e tal. Como ves agora o club?
Eu he de decir que creo que cambiou un pouquiño. Creo que non vexo tan ben como antes. E que é certo que, bueno, saliron, eu que sei, Hugo Novoa, David Mella, eu meto-me aí, pero bueno, xente importante do fútbol xa non só a nivel gallego, sino a nivel nacional ahora mesmo, que tanto se fala de David Mella, Hugo Novoa en primeira división, tal, o sea, moita xente importante. Sí que é certo que, bueno, eu creo que agora hubo xente que dou ao paso que pois Sergio, Alex Parada, esta xente que era o motor do Bertamiranza, bueno, estálle custando un pouquiño, digamos, ese cambio que están a facer. E despois pasas ao Depor, marchas para a Coruña, imagino que a vivir, e xogas con moi bons xogadores. Como foi iso? Contanos un pouco sobre o Depor. Eu estuve, bueno, vivín ali un ano na residencia. Os outros dous vivinos na casa, en Bertamiráns. A verdade é que tocoume unha generación estupenda, tanto a nivel personal como a nivel futbolístico, era unha pasada. Vivín os malos anos do Depor, sí, porque foron os descensos. Foron os descensos de primeira a segunda, de segunda xa non estaba cando baixaron a segunda B, pero bueno, eses anos que xa se vía que a cousa iba para baixo en vez de para arriba. Pero bueno, sí que unha das cousas que me alegra un montón ahora mismo é o tema da canteira. Eu creo que hubo anos que sí que se desperdiciou un pouco certos xogadores, que ao final, eu que sei, eu vexo ahora a Ortuño no Eldense en segunda división. A Mujai xogou contigo, non? Xogou comigo, acórdome de Carracedo, que xogou en segunda división no Alcorcón. Bueno, moita xente que sí que é verdad que seguramente podía ter oportunidade no Deportivo cando vías que a cousa iba para baixo, e non a tuvo. Ahora sí que me alegra ver aos Jeremai, aos Barcia, aos Mella, toda esta xente que diste, joder, pois ao mellor si se fixera antes, pero bueno, van para arriba agora. Exactamente, agora van para arriba e ojalá que cheguen onde teñen que estar, que é a primeira división. Sí. Porque despois tamén eso, xogaches con moito futbolista. Temos por aquí apuntado un montón deles, en plan, bueno, Mujai, Balín, Gandoi, que debutou co Depor. Teño apuntado Pedro Martelo, non sei se te acordas, Vieito. O Martelo de Évora chamado. Acórdame. Pedro Martelo, ti cando das o... Bueno, cando xogas de maravilla en División do Honor no último ano, non? Aí Pedro Martelo tamén hinchas a goles, seguro que lle diches un montón. Sí, a verdade entendíamonos bastante ben, ademais era fácil entenderse con él porque aparte de ser bo, tiña un corpo que ali metíalo na área e que lo era portugués. Era portugués. De feito foi convocado coa selección, non sei se su 18 ou su 17. Que é del? Sabes algo del? Perdín a pista. Eu tamén, a verdade é que perdín a pista. Non teño nin idea. Non sei, non teño nin idea, eu tamén perdín a pista, será en Portugal, supoño, non? O Martelo, sí, imagino. De feito, a última noticia que tiña del fai anos que marchara para Portugal, intuyo que seguirá ali. Sí, en preferente portugués, marcando goles a gas. Un pouco máis arriba, mellor. Home, nivel para estar máis arriba ti, entonces... Non sei como será a preferente portuguesa, pero esperemos que sí. Vale un pouco máis floxota que daqui. Eu dito que coincidiches despois, bueno, temos apuntado aquí xogadores de terceira, a Rauda, Iago Parga, Javi Sandá, con Rojo. Con Rojo tamén. Dixo, puxo onte no Instagram, o gran Pablo Purrúa, tal. Pero... Se tuveras que quedarte con un xogador destes, cos que compartiches vestuarios e que dixeras ti, joder... Ou colegas, con que mellor te levas, Home, eu creo que amigos son todos. Ao final, con cada un tes unha experiencia tal. Eu sí que é verdade que, bueno, eu, por exemplo, vivín moito con Carracedo, con Vítor e Emil tamén. Vivín moitas cousas, porque ademais estudiábamos xuntos, bueno, íbamos ali os tres, acórdome, o ano que estuve na residencia, íbamos os tres na mesma clase e tal, pero bueno, Mujai, unha persona increíble, Parga o mismo, Gandoi, Hortu, e que hai Jiménez, que seguramente vos non coñezades, que estuvo primeiro ano que estuve eu no Deportivo, despois deixou o fútbol, e tal, Sito, que agora está no Betanzos, e que podía nombrar ahora mismo, Mosquera, igual, tamén, Manu. Moita calidad nesa zurda tamén. Exactamente, entonces hai moitísimo. Sí. E despois, claro, como foi o momento de dar o paso a senior? Porque marchas para o Polvorín. Ves aí unha oportunidade, o Depor non sei se acababa de baixar, ou como era o tema? Como foi eso de ir ao Polvorín? É unha historia, moi larga, e un pouco random, por decirlo así. O sea, eu sí que é certo que, bueno, eu tiña unhas ideas que ao mellor o Deportivo pois non tiña daquela comigo. Eu acórdome perfectamente que esa generación marchara todo polo Laracha. Era o ano que o Laracha era, digamos, o filial despois do Fabril do Deportivo. Eu non sei se era por cabezón ou non, pois non quería. O sea, non me vía xogando no Laracha e tal. Entonces, bueno, pois pedín a carta de libertad porque eu non podía marchar tal. Eu vou aí que sí, que no, que sí.
E ao final arreglaronse as cousas, marchei po Polvorín, por Xosé Luis Deus, que foi con quen falei e tal, e igual, e cheguei ao Polvorín. Claro, chegas ao Polvorín e encontraste Buah. Raico, Antón Escobar, Manu Moraes. Manuel Moraes, Varo, Javi Rey, Ale Rey. Era un equipazo. E claro, ti ves de juveniles. Sí que foi unha situación complicada porque, claro, ti sales dun deportivo e tal, pero claro, encontraste xogadores que, claro, ahora vas mirando por aí e es cuadrado. Sí, é que é un equipado. Sería un pouco ese Polvorín, darse de bruzos así que a realidade, exactamente, ¿no? Porque esta é fútbol. Exactamente, seguramente me veu moi ben eso, de decir, oye, que baixa un pouco ou tal, porque non eres, ainda non eres nadie que hai. Porque poucos minutos en comparación con outros compañeros, non eras titular, digamos. Non era titular, tamén tuve unha mala fortuna que cando empecé a serlo lesioneime, pero bueno, ainda así, claro. Era un equipazo tremendo. Era moi complicado entrar aí. O salto sempre ao final pode que custe algo, non? Custa moito e moito máis do que falamos. E se non tes a realidade nese momento en ti de decir, oye, pois tranquilo que ainda non fixeche nada, me refiero, tal. Entonces, claro, encontraste con xente como Cuadrado, como a Javi Rey, como tal, que xa teñen a terceira máis que vista e tal, é un momento duro, pero que ao final fai que a largo plazo che veña o mellor que se pode vir. E despois eso. E despois o paso, bueno, a saída do Polvorín e o seguinte paso da túa carreira. O mellor paso da túa O carreira. mellor paso da túa carreira, pode ser. Pois A sí. estrada. Pois teño que reconocer que sí. Me refiero, eu salín de Lugo, salín moi queimado, salín eso. Dime que a realidade, pero sí que non asqueado do fútbol porque eu son un apasionado do fútbol, encántame e tal, pero bueno, teño que agradecerlle desde aquí, se os coitas, esperemos que sí, Alberto Mariano moitísimo. Sí. Xa yo dixen a ele, a calquer persona que me pregunte e tal, porque foi el que me non convenceu, pero sí que me fixo recuperar a ilusión por... Coñecías despois xa de antes o... Nunca jamás. Fenómeno Alberto Mariano. Sí, moi bo tipo. E un día mandoume un mensaje, ou chamoume ou tal, vou tomar un café a Bertaminas, podemos quedar tal. É a primeira vez que falara con ele. Xente vuestra, Pablo, joder. E tardou 10 minutos, non tardou máis. Que nos serviran o café e listo. E despois chegaches á estrada foi caer en gracia xa, Sí, ¿no? pero pode que houvese unha lesión. Sí. Unha grave lesión. Unha grave lesión. Que foi porque non o tiño ubicado. Foi en Villa García. Sí. E caeume Pedro García encima da rodilla. Ufa, ese... E rompín o ligamento lateral interno da rodilla. Non o sabía. E ademais fora outro golpe de realidade porque eso, recupera a ilusión, jornada 2, vas a Villa García, pum. Xa estaba sendo titular, importante. Titular, tal. E volves da lesión, pandemia. Literal, sí. Entonces parecía que te estaba persiguiendo, vacilando, non sei, estaban vacilando. que había unha cámara oculta ou algo, entonces. Pero bueno, despois da pandemia, ben o que ven, recuperas nivel. Sí, e aparte eu sempre lle estarei agradecido un Alberto e outra ao vestuario da Estrada. Xente como a Javi, Vicente, que agora xa non está, Manuti, todo este tipo de xente máis veterana e tal, acolloume desde o primeiro día como se levara na Estrada 30 anos. E Javi Chamanuti, que ademais este ano son os teus entrenadores. Compartiches con eles. Compartiches o vestuario como compañeros. Hai moita diferencia entre o Manuti ou o Javicho, xogador, ten que haber algo. Hai que ver cousiñas, seguramente xa. Hai digamos nalgún aspecto a mellor de mando, que é lógico, porque ao final son os entrenadores, son os que mandan e tal. Pero despois o que máis me sorprende, eu creo que o éxito hasta o momento do Estradense é eso, que son igual cando eran xogadores que cando non. Son xente de fútbol e ao final eu creo que eso nun vestuario pesa moitísimo. E despois de todo eso, pois sales dali son amigos. Claro, que é o tema, o sea, é conocer o vestuario á perfección, porque ao final son dos persoas que Javicho ano pasado estaba xogando ainda. E aparte deso, eu creo que saben levar moi ben a xente, me refiero, conócennos a todos moi ben. Saben que o mellor o que a mí me fai falta, pois a Juanín no, ou a Brais Vidal no, ou entonces eso manejanos super ben. E son respetados tamén, ten pinta. E son respetados, xusto. Xa que dixete sobre Juanín e Brais Vidal, que son dous xogadorazos do Estradense, cal é o teu xogador favorito do Estradense? Temos de meter así un pouco en problemas. Hai que mollar. Que é o mellor dos teus compañeiros? Moi en problemas non me metedes porque teño un primo, e entonces vou nos coller. Mira. Vou escoller a Ángel, porque, bueno, eu sei, así falando un pouco del... Tamén tuvo un caso cando el marchou para juveniles no Conxo Santiago, que tuvo que marchar en enero e tal, porque non xogaba e tal.
síntome moi identificado con el porque eu tamén sei o que é. Entonces, tal, e veu para a estrada tamén por Alberto Mariano, eu insistínlle un pouco tamén. E tal, e chegou aos juveniles a nada, os dous entrenamientos estaba con nós. É un caso un pouco raro eso, porque non chegou para o primeiro equipo e sentouse. Pero que sempre nos falaron moi ben dele. Eu recordo que Martín Vilar, ex capitán teu, que nos dixera, que preguntámos, un futbolista que crees que vai chegar moi rico, que tal, decía Ángel, acababa de chegar. É que é moi currata. Sabes o que me recorda a mí xogando? A Johnny, o Johnny do Celta. Sí. Eu tiro máis por Carvajal. Ahora que se fala moito del, desgraciadamente, pero bueno, tal. A min dame, así falando del, non rabia, pero sí que me dá, non se lle reconoce tanto como fai. A min, pero bueno, clase de futbolista, quizás. Non só el, hai varios xogadores no Estradense que non son ese tipo de, pois eu que sei, pois a mellor os galóns levamos os Gaichenko, pero somos ao mellor máis vistosos. E xogades en posicións máis agradecidas. Exactamente, pero fai falta ter, ao mellor fai moita máis falta ter xogadores como Ángel, Brais Vidal, toda esta xente que ao mellor nós. Un Caraván. Entonces, un Caraván, tamén outra persona que non se lle reconoce ao mellor tanto como fai, ou non tuvo a oportunidade de ir ao mellor máis para arriba, que eu tampouco entendo moito, pero bueno. Que ao mellor os líderes do vestuario, Caraván ten que ser, bueno, capitán xa, pero Ander Bellido, Carallán, debe ser Carallán. Quen é a xente que leva aí o peso no vestuario do Estradense? Ander, Vidal tamén é unha persona, son persoas respetadas e aparte son persoas que saben diferenciar cando hai que entrenar, cando hai que estar de carallada, estarse de carallada, e son persoas moi respetadas. Brais Calvo tamén, Brais Calvo é máis pola carallada, pero quen é o máis Carallán? Pero Brais Calvo sin lugar. A que Brais Calvo debe molarlle tamén andar de birras e así. A min hai unha cousa, hai unha cousa que me mola moito del, que é o primeiro ano que estuve na Estrada, collíame el en Bertillans, levábame, traíame e tal. E eu, claro, viña da realidade do que falábamos antes, do Lugo e tal, e eu xogaba no seu posto. E a min moitas veces eu chegaba a casa e daba a cabeza e dicía, joder, como pode ser que esta persona sea tan boa comigo e tanta, estou xogando nun sitio dele, sabes? Que moitas veces hai ese viñas de outro recelo, tema, exactamente, de outros clubes diferentes. Exactamente, ese recelo, ese tal o cual. Este ano pois non está xogando moito tal, pero velo e acaba os partidos ou tal, o lunes ao chegar a entrenar tal, eso ao mellor é a clave tamén de que vos vai tan ben, non? Xente un vestuario que ao final somades todos, levadesvos todos ben. Eu para min é o mellor vestuario no que estuve, sin lugar a dudas. Da igual que en Veña, que en Sala, que en tal, todos ao final todos remamos a unha, e eso, todos cando hai que estar carallada estamos, cando hai que xogar xogamos. Eu creo que é o éxito. Porque hai un ano aí que bueno, faz unha gran tempada o Estradense, de feito, creo que chegades a playoff, ascenso e tal. E marchas ao Arousa, decides dar ese paso. Como recordas isto? Foi con Luisito, non? Foi con Jorge Otero. Con Jorge Otero. E despois chegou Luisito o último mes de liga ou así. Que xa estabades un pouco... Sí, xa estábamos máis... Segunda ref. Sí, un pouquiño desahuciados e tal, pero bueno, foi... Eu creo que un paso que tiña que dar, porque tarde ou temprano tiña que, se xa a oportunidade, tiña que darlle. Ao final, non creo que fora un ano malo, baixas, pero aprendes. Que eu creo que é o máis importante. Entonces, sí que é certo que é duro, porque ao final veste toda a temporada aí abaixo e tal, pero bueno, ao final acabas aprendendo de todo. E competindo contra, quizás, moi bons equipos. Creo que estaba o Pontevedra que ascende tamén. Pontevedra que ascende, ese equipo, cuidado. O Unión Adarve que fai unha temporada increíble. Ir ali a xogar. Está de primeiro toda a temporada e perde na última, creo que foi con Pontevedra na penúltima ou na antepenúltima jornada, tal. O sea, Salamanca que acaba baixando, que para min tiña dos mellores plantillas que había, o sea, había como se di, Segoviana que agora está en primeira ref, o sea, había moi bons equipos. E bueno, é eso, veste aí abaixo toda a temporada e tal, é duro, pero bueno, acabas aprendendo porque ao final o fútbol é eso. É como te viste en plano individual, competindo en segunda ref, moita diferencia con terceira. He de dicir que sempre comentei, pensei que iba a ser un salto moito máis grande. Pensei que iba a costar un pouco máis, si que é certo que ao final custa, porque ao final tal, pero sí que é certo que eu creo que conforme subes de categoría, notanse máis os errores. Ti en primeira división falles un pase e parece que se acaba o mundo, tal. Pero despois do resto, o ritmo, tal, eu noteime como en terceira, como se estuversen en terceira nun nivel moi alto.
pero non notei un cambio de que digamos, isto quédame enorme, sabes? Entonces eu creo que foi un cambio sí que hai, porque ao final encontra este xogador, eu que sei, encontra o central do Avilés era Morcillo, que xogou en segunda división toda a vida. Outro día falaronnos de Morcillo. Outro día Hugo Matos falou de Morcillo, porque xoga agora no Marino do Luanco. Sonache. Pode ser. Creo que sí, bueno, pode non me ser, acordo, pero xustamente de Morcillo, xusto. Pero bueno, está Babín no Avilés. Sí, Me refiero que Andy Morcillo Lora, de do Marino- Lora no Marino histórico, do Que Luanco. míticos, Joder. O sea, Natalio no Avilés de delantero, o sea, Empezou me refiero, ben Natalio. Exactamente, hai moitos míticos nesa categoría que ao final esa experiencia sí que notalo o cambio. O sea que estás para xogar en segunda ref aínda hoxe. Pódese decir que sí, porro. Ojalá. Vou dicir ojalá, Ojalá. vou no deixar. Costradense. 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 Hai ascenso ou non hai Costradense. ascenso? Vamos aí, veña. Home, eu creo que ainda é moi pronto para falar de eso. Pero bueno, eu sí que son partidario de que hai que pelealo. Porque vas, de que falades no vestiario? O sea, ao final, eso, fai poucas temporadas estuvestes aí, fai playoff tal. Joder, agora o equipo é prácticamente o mismo, un pouco máis feito, incluso volveu xente que marchara para fora e tal. E agora que pensades vos realmente? Pois mira, outro día co Silva, o domingo, Manu te dixo na rueda de prensa, e unha das cousas que lle gustou, e a min tamén, é que entrabas no vestuario e si ves sin ver o partido, diste, estes acaban de meter 5, tan fundidos na miseria aí, cabezas Partidazo. viña de facer un partidazo, de merecer ganar, de ganar 4 partidos anteriores seguidos, o sea que É a afición moi metida. é a afición moi metida e tal, e diste, oi, véselle que a xente lle molesta empatar. O sea, eso quere dicir que temos unhas ambición. aspiracións, unha ambición, unha ilusión de que despois, claro, o fútbol ponte no teu sitio, pero de momento, como se suele dicir, que nadie nos baixe de aí e vamos seguir intentando darlle hasta donde nos dé, hasta donde cheguemos. Hai ascenso. Bueno, que che iba a decir? Queríamos falar tamén de Jaichenko, porque estades por unha banda ti, por outra Jaichenko. Falábamos antes que o tipo é escandaloso, non? Tamén. Ti tamén, ti eres un máquina. No, pero a verdade é que hai que falar del porque a min, bueno, comentaba volo antes, sorprendeume pa moi ben. O sea, é un tío que caeu no vestuario de pé, e a mellor podía estar na situación que estaba eu cando marchei po Lugo, ves dun filial dun Pontevedra, equipo top en Galicia e tal, e a mellor podías vir cos aires, por decirlo así, de non está subido, de non? subido, todo o contrario. El chegou ao vestuario, desde o primer día hai que traballar, e despois ten unha cousa que se perde, que é talento. A min encántame basicamente porque é un tío que, joder, eu cando vexo partidos repetidos tal, e digo, a mellor das o balón e ves que hai 5 defensas ali e o tipo vai por eles, e tipo, a ver. Está loco. E ao final acaban marchando ou Pero ti tamén o acaba fas, sacando algo. ti tamén o fas. Pero eu son diferente. Me refiero, eu son diferente no sentido de que ele é un tío rápido, un tío de máis un bon. Pode ser máis forte el, quizáis. Sí, Un pouquiño solo. ou ten esa rapidez de que marcha por velocidade, regata. El son máis de arrancar, frenar, de ao mellor de ir máis co balón pegado ao pé e tal. Pero sí que me sorprendeu pa moi ben. E creo que está nos axudando moitísimo e esperemos que siga así hasta o final de temporada. Que era o que falábamos tamén, que xa se está falando un pouco tamén na estrada da súa posible volta a Pontevedra, non? Que o mellor o Pontevedra non Eu está desde ben, aquí, moi ben. si está vendo o programa, decirlle que quede hasta o final de temporada. Dillo aí, dillo a cámara. Podes quedar hasta o final de temporada sin problema ningún. Ademais é unha pena ahora que está ben, joder, Valentín. o equipo que vai ascender e tal, é unha pena perderse este ano. Vamos, vale, eu tirando de experiencia, Que se eu quede. creo que ele está super a gusto aquí. E creo que debería seguir, lógicamente ten que decidir el, pero debería seguir toda a temporada, porque creo que unha lle vai vir de cara ao futuro, lle vai vir increíble, e outra porque nos vai axudar moitísimo. E Vieito meteu no máximo goleador da categoría. Entón, se marchas non podes... Non pode. Home, pode ser que lle dé a tempo este decembro, pero non creo. Mantés as predicións aínda que marche Valen. Sí, cambiarei a Juanín por Valen. ou por Rúa. Ou a por Rúa. Por Rúa. Entón, levas un gol, non por. Aí perde, Que ten máis gol, Juanín, non? Ten moito máis. Juanín moi bo xogador. É que ti nunca fuches de meter moito gol, pero tampouco este ano pode ser o salto. Teño que dar o paso adiante de meter máis gols. Pero bueno, eu, por exemplo, agora Asistencias. que nombramos a Juanín, eu sempre lle digo, eu douches a ti, que eres o que marcas, eu douches a ti, non hai problema ningún. Se as metes,
Claro. Dos poucos xogadores da estrada, no equipo. Cantos xogadores hai da estrada? Ele é Coque, non? Por ti. Ele é Coque, ahora mismo ele é Coque. Bueno, Manuti, Javicho e tal, pero sí, Manu Blanco, pero ele é Coque, creo que son os únicos que... O que pasa é que o que falamos antes tamén, que xa sodes como un pouco estradenses todos, non? Porque ao final vesemos por ali pola vila, andas todos juntos, andas de, o sea, a xente, ao final é como se forades uns máis. É como, xusto, é como se fóramos, como se leváramos ali vivindo toda a vida. E eso creo que tamén é a clave do éxito. Unha das claves é esa, máis que a afición ao final engánchase contigo porque síntese identificada contigo. Si te ves na taberna e despois no campo de fútbol... Claro, pero bueno, É tampouco é afición destas de recriminar, choe. Afición cativa no sentido de recriminatorio, os da estrada. No, Se vai sí. Vieito, ti vas moito. Nah, este ano de feito non fun, Pero vas ir. Pero sí. Ahora está subido ao carro, Terei claro, que subir. ahora que están Este aí. ano non fun, sempre vou todos os anos. Falármoslo antes, a mí sorprendeume porque de feito este domingo co Silva creo que foi o día que máis xente vin á estrada nun partido de fútbol, e eso que xogamos co Villalbés o ano do ascenso para meternos en playoff e tal, como este domingo non vin, esperemos que siga así hasta que acabe a Liga. A xente está chufada, Sí. Oye, volvendo ao plano persoal, que temos unha pregunta dun xiaeiro que se chama Abel 6, que pregunta obxectivos a nivel persoal. Cal dirías que son realmente, entón? Por exemplo, unha cifra de goles ou... Márcate algo, tírate un Bueno, triple. eu vou me tirar un triple lá. Direi entre 8 e 10 goles. Algún xa me vai ir ao lombo no vestuario. 8 e 10? Joder, unhas Xa me vai dicir, non marcaches 8 en 7 temporadas e vas marcar nunca. Sí, pois esa é a clave do ascenso. Pero bueno, Os 8 de Burrúa. Témolo falado no vestuario. Ollo, Deo así algunha coña e dicir, eu vou marcar 8 goles e si marcas 8 ascendemos fijo. Entonces, Que xogador che gusta, tío? O sea, tes algún referente no mundo do fútbol? Di María. O de pequeno, mellor Di María, non? Sí, Que xogador, Joder, que xogador. É que parece estar a Di María. síndome Di María e Ozil. Ese rollo. Málame moito. Pero bueno, eu tiraría máis Ti eres un pouco máis Di María que Di María, Ozil, sí. Pero unha mezcla. máis Di María. Ozil era máis de estar máis desde o sitio e tal, pero bueno, Di María sempre me gustou. Salvando as distancias porque ti eres bastante mellor, pero no, pero bueno. Pois sí, parece este xogando bastante ao Fideo. Sí que me mola. Podíamos empezar a chamarte o Fideo por rúa. Sí, sobre todo polo corpo podería ser, sí. Joder. Bueno, que máis temos por aí, Vieito? Pasamos, que canto levamos, Dari, de entrevista? Que non, a verdade que estamos aquí que 26 minutecos. Carallo. Minutacos. Pois hai que acelerar, Bueno, pois non sei. Podemos empezar cas preguntas xa que nos manda a audiencia, non? Que hai unhas Os cuantas. da estrada, as preguntas especiais son claves. Os da estrada, bueno, sí. Por que eso ya pasas a teu primo? Ves? Ahora sei que non é teu primo. Sabía que iba a caer esa fijo. Por que? Pero sempre mo din. Tens que pasarlle. Sí, pero pensan que, por exemplo, Óscar sempre que está é outro lateral que está no outro lado, sempre me dijo, pero tú pégale para o outro lado que estou yo, tal. Pois non sei que, o sea, moitas veces non sei se é porque está moito máis solo do que tal, ou inconscientemente, non é que pense, está meu primo voulle dar. Xogades de pequenos xuntos aí no, Nunca xogamos xuntos hasta a estrada. Pero digo, a mellor nunha pachanga familiar, así, na casa abusades, toda a vida. De feito, non tan pequenos tamén temos xogado así. Pero cantos anos sacas e cantos anos? 3. 2 anos. Un ano é moito. Sí, sodes andades aí. Eras ti dabrelle cera. Sí, eu era dos que lle daba. E agora é el os que lle dá os demais. Enseñáchelo ben, o que reparte. Temos por aquí tamén dixéronnos que che regaláramos un balón para o domingo, un para ti e outro do partido para que xogue tamén o resto. Eso tamén mo suelen dicir. Chupas. Pero bueno, ahora chupas bola, Ahora hai de dicir que falando de Jaichenko tamén o din aí. Home, sí, é que sí. Agora fan falta 3, antes facían falta 2, agora 3. Un para Jaichenko, outro para min e outro para o equipo. É que sodes dous xogadores moi encaradores. Abarcamos moito. O sea, me refiero moito balón. Sí, porque correr non che gusta tanto. No. Defensivamente. De feito, unha desventaxe de ter o primo detrás é iso, que queda todo en familia xa corre ele. Entonces non hai como os Williams. Non hai problema ningún. Non che recrimina no campo, a mellor está outro de lateral e fora do campo sí que che recrimina. Non, pois hai de dicir que non, sorpréndeme, porque hai veces que tamén é para matarme, porque a mellor atacanlle 3 e eu estou ali mirando a ver se arroba para darme, sabes? Bueno, os laterales teñen que estar acostumbrados tamén a esas cousas que tedes os extremos, eso é verdade. Eso é fútbol. Tamén nos preguntan se vas cortar o pelo para este fin. Esta coña hai que explicarla, porque teño que explicar. A ver, eu non son de salir moito. Pero cando salgo, mólame, joder, ir á peluquería e tal, entonces hai que dicirlo. Entonces, hai veces que chego ao vestuario co pelo cortado
E xa me din, claro, este vai salir hoxe, xe sale, tal, a mellor non vou salir. Non eres nin de sair nin de cortar o pelo. Exactamente. Son moi, eu a mellor salo, a mellor, eu que sei, cada 2 meses a mellor un par de veces ou tal, sabes, non son de salir todos os jueves tampouco. Pero cando saes ben. Cando, sí, suelo salir ben. Sí, e onde sais? Por aquí por Santiago, xogos, dis? Non. Por onde che Depende pode ver a de onde xente? cae. Pa pedirche un autógrafo pola Depende, noite. depende de onde cae. Na estrada ou en Santiago? É que eso non podo dicir, porque senón se me ve despois pola noite, certo, joder. certo. E ten toda a pinta de que ven a Santiago. Blaster ou que che A Blaster, a Blaster foi un pouco, teño que dicir. É un... Teño que dicir que foi un pouco. Non vou He de rajar dicir do que Blaster. salí máis pola estrada que por Santiago. No, mira. Tamén é verdade. Moito tamén Hugo Matos, estás Joder, destapando como castrada. unha vila de... E Melide non che totalmente mola para salir. festeira. Pois a Melide, nunca fun a Melide. Sónache, non? Sí, pero de salir nunca fun ali. Non é mal sitio, teño non é que mal ir, sitio teño Se tampouco. cortas o pelo, a próxima vez... Dentro deses 2 meses, un dos días que sala, vou a Melide. É bo sitio para salir, ainda que está perdendo un pouquinho. E despois temos a última pregunta do vestiario que é: como che deu por cambiar as Homa talla 47 por unhas Nike do 44? Eso é culpa de Manolo, do preparador físico. Pero como isto? Tes calzas un 47? No, Por... o meu problema é que teño a pelota do tobillo moi pequeniña. En serio, é moi pequena. E teño un pé que, ademais, son planos, teño que dicir, parece unha barra de pan en vez de un pé. Entonces Unhas claro, barcas, non? métense comigo e, inda por riba, teño a manía de comprar medio número máis. Ajá. De A meterlle dúas medias, Claro, o entonces, calcetín. claro, despois tiro a portería, vai o balón alá onde non ten que ir, entende? E Manolo, o preparador físico, sempre me bota bronca. Pero compra unhas botas de tu talla, non sei que tal. E claro, moito ben por aí, porque despois, claro, vou reducindo o número para que senda a miña talla. Bueno, así que unhas Nike do 44. Bueno, está ben. Está ben. Despois pasamos as preguntas da audiencia tamén, que temos moitas, porque claro, Sí, ao final sí, os sí. tradense por rúa en concreto, Vai xente moi tirando. seguida. Hai algunhas que non son preguntas, que son máis de algún ex compañeiro e cousas así, pero Son bueno. picadas e punto. Algún vacío. Pero por exemplo, Toxiño78, esta sí que é a pregunta, que nos pregunta: escapaste no descanso sobre un plato de callos ou pides un tupper para despois? Fai máis preguntas, ademais, os callos con chourizo ou sen el? Despois xa para acabar unha pregunta un pouco seria, según el, o tipo de plantilla. Non sei que ten que ver con callos. Vou empezar cos callos. Sí, importante. Porque ali na estrada, agora, sobre todo que ven o inverno, presta ben unha tapiña de gallos. Eu son Onde se come a tapa de callos na estrada? Na cantina. Cantina da Na do campo? cantina. Joder. Teñen ali, hei de dicir que eu non son de tupper, pero Gamarra, que igual o ve, sí, que de feito cena moitas veces os domingos gracias aos callos da Gamarra ten pinta de... Que pagan sueldo, da comida, cantina, aparte. pero el non leva o tupper, leva a pota xa do... Hostia, é que ten pinta de comer ben de callos, Sí, Gamarra, da cantina. Hai que mantelo ese corpo, ese Sí, físico. Hostia. E tal, hei de dicir que con chorizo, eu son de con chourizo. Sí. E bueno, isto importa menos para o xetivo da plantilla. O ascenso. Isto non é a pregunta. Xa falamos O antes. objetivo da plantilla eu creo que é o que falábamos antes. Eu creo que é seguir aí arriba o máximo posible. Lógicamente van vir malos momentos, non vamos botar toda a temporada sin perder, ojalá. Ai, fíjate. Ojalá, pero bueno, sempre veñen malos momentos ter os bons largos e os malos cortos. No. É a clave. A verdad que sí. Que farías se ascendedes? Esta xa é... Unha promesa, así. Sí, comer moitos callos como cortar Gamarra. o pelo. Teño unha promesa con Ángel, de feito, Sí? de rapar o pelo os dous. Hostia, o cero. Aí Cero, sales un par de días. El xo rapou e pasou de Carvajal a Graves nas comparativas. Pero dá bastante estaca, entón. Pero- No, tedes tamén esa... No, tanta estaca non dá. Dá moita máis Óscar, que ha de ver o vídeo, que tamén teño pisadas del nos pés. Pero ainda se ten guapas boa de zurda, Óscar. entrenar, sí. Sí, sí. É un pouco cabra loca tamén. Sí, xa o comentamos Pero- antes. Pero bueno, non imos rajar de Óscar. Pero sí, pero non. Bo Bo chaval. lateral. Ímolo deixar ali. Moi bo lateral. Temos unha de Varo CD que di: peor e mellor campo no que xogaras. Así rapidamente, un que penses así. Peor. Xogaches no Verboquete ou non? Sí, xoguei. Sí, a verdade que sí, diría que o ver o Boquete, o Couto mólame, non estaba ben. Pero ahora non fun aínda. Pero bueno, por estadio, xa aínda que o césped non estuvera ben, mólame moito, ver o Boquete tamén me mola moito. Algún en segunda O red. El Mántico tamén é un campo que O novo municipal da Estrada. O novo municipal da Estrada o mellor, sin duda. Plaza de Toros. É peor, Raja. non che sabría dicir así. Veña, va. O Carballiño, o mellor, por como estaba o césped. Ah.
Aí sí Ui, que... cuidado cos do Carballiño que ven o vídeo. Milito do Carballiño. Sí, sí. Seguro que algún cando estabas en cadetes Sí, no, aí, lógicamente, o típico do Fátima que era de terra, Paz Nogueira. Fátima, sí, señor. o do Conxo que daquela era de terra tamén. Certo. Tiña as dimensións do Camp Nou era de terra. Sí, señor. Era... Outra bola Praza de Toros. Cuidado, que era... Pregunta Joana de G, que entrenador che marcou máis? Bueno, creo que contestei antes. Mariano, Creo que Alberto Mariano, xa non só polo feito ese de que me volvera a ilusionar e tal, sino porque é unha persona que é super cercana, é moi bon entrenador, e aparte é unha persona que sabe que cando estás mal o que ti necesitas, cando estás ben tamén o que necesitas, e para min foi o que máis, incluído con Alex Parada, porque foi o que me entrenou moito máis tempo e tal, pero bueno, eses dous diría que son os que máis me marcaron. Despois temos unha de Miriam Álvarez Rey que non me pregunta e di: pregunta non, se podedes dicirlle que é un gran xogador e que a miña nena é o seu preferido. É un emoticono do mono tapando a cara. Irmán de Coque, Sí, é irmán de Coque. Pois agradecerlle desde aquí esas palabras. Gran De feito, xeira, pasoumox unha cousa, bueno, onte dun rapaz pequeno tamén da estrada que xoga nas escolas e tal, que me mandou dúas fotos miñas e tal, e hoxe mandoume digamos, como unha cartulina escribindo, bueno, con as fotos miñas. Está obsesionado, joder, cuidado. Sabes, está xogando en terceira división, que haxe esos detalles, pois tamén te fai Ao final, sentir... Eres o non sei, exemplo dos cativos. Faite sentir super ben e dache ganas de, eu que sei, que chega o sábado ou o domingo e dar Firmar máis. os É que ao final para un rapaz destes tampouco creo que haxe moita diferencia entre Pablo Purrúa e Iago Aspas, por ver un exemplo, sabes? Ao final pensa un futbolista. No, ao final tamén te ven máis. E son da Vila, Exactamente, son da Vila, máis cercanos. exactamente. Máis cercanos. É eso, a min o que máis me mola é eso, que son xente tal, indo falábamos antes, eu creo que nós debemos ser un exemplo e tamén ser cercanos con eles, porque ao final quen che di a ti que ese rapaz ao mellor dentro de 15 anos non está na túa situación ou tal, tamén lle vai gustar que o fagan. Sí, señor. Está claro. Luís Maceda, 99. Cales son o teu mellor e o teu peor recordo como futbolista? O meu mellor foi o playoff cos Tradense. A min foi un momento, unha polo que supón xogar un playoff e dúas polo que supón xogar un playoff cun grupo de amigos. Total. Que eso sí que falamos no vestuario moito de, joder, que ben estaría ascender cun grupo de amigos, non cun equipo, sino ao final somos todos amigos e creo que iso é o mellor. Peor recordo, eu creo que son as lesións. As lesións son eu creo que o peor recordo foi a lesión que tuve en Villa García, porque ademais é eso, xa viñas comendo unha cabeza de Lugo, tal, unha cousa e outra, e pum. Compartiches vestiario despois con Pedro García, non? Villa García. Que tal? O sea, él sempre, imagino que foi sin querer, obviamente. No, foi sin querer porque pediu disculpas. De feito non saltou nin comigo, é o típico que estaba eu ali, saltou e ao caer que eche en riba Pedro García. Pero acórdome dun moitos kilos. Dun detalle de Robert, que é agora Robert Fernández de Giraldez, que nunca olvidarei tampouco, non me conocía de nada e tal, eu subindo ao coche ese día e veo ali ande a min, oye, recupérate tal. Que tamén se lesionou de gravidade Robert, non? Robert, e de Cotilla outro, que xusto cando volvín coincideu que volvemos a xogar Coroso, o sea, volvín unha hora despois. Sí, señor. O primeiro que me preguntou a entrar no campo sin conocerme nada, que tal a rodilla, tal. O sea, detalles que ao final marcan e agradecelo xusto. Sí, señor. Pregúntanos aquí tamén. Bueno, máis preguntas en relación co teu pelo. Isto é de Raúl Gómez, de Rolo, teu compañeiro de equipo que di... É o de sempre. Cando vas cortar o pelo? Pero querémolo saber, xoves ou viernes? Que te chama Tintín. É dicir, eso teño que aclararlo. Vou contestar a que vou o viernes. De feito, iba a pedir vez antes de vir, pero estaba pechado. Porque ibas te poñer guapo vir aquí. Ahora cando volva a ver se está aberto. O de Tintín vente Brais Calvo. Chámate Tintín. Din que me parezco a él cando corto o pelo, que me parezco a Tintín. A Tintín, ao mítico Tintín. Ao mítico Tintín. Entonces ven de aí, agora xa non me chaman nin Porrúa ni nada, Popó tamén, non? Popó tamén, pero Tintín, agora é Tintín, no vestuario Tintín. O sea, pero a ti gustache, porque se non poñemos ese mote. Eu se é cariñoso non me... Claro que cariñoso, imagino que será cariñoso. Sí que é. E despois temos dúas de dos compañeiros, a ir acabando, de Balotelli, que compartiches con el media tempada ou algo así. Bueno, e di, cando estábamos xuntos sempre lle chamaba Munitis, eu Zigic, jajaja. É verdade iso? Sí, saca punta. Sí. E Balotelli é porro. A verdade é que sí, porque ademais é alto, é moi alto. El alto engaña, sempre. Eu son pequeno, e xogábamos os dous un nunha banda, outro arriba, tal. Entón sí que tiñamos eso de Munitis e Zigic. E para rematar, Luís Mi Vigo. mítico Luís Mi. Gran xogador. Bótasme de menos, porro.
Ángel Muñiz, que pode? Ángel Muñiz. Nada, Popó, que chama. Ángel chamoute Popó. Vale, que Ángel te chama Popó. Vale, non entendía isto. Perdón, Botes de menos, a Luis. Sí, a verdade que sí. A verdade que unha, porque están as cámaras e teño que dicir que sí. Queres mandarlle unha mensaxe a Luismi? No, pero sí que é verdade que é un gran amigo e é moi bo xogador. Era unha boa fichaxe, tamén era para Estradense. Era moi boa fichaxe para o Estradense, pero bueno, eu creo que no Ourense ele está super ben, super a gusto. Creo que foi que era un equipo top e super histórico. Alegrareime por el todo o que lle pase. Esperemos que o ascenso levemos nós, pero bueno. Os dous? Os dous, ou sí, xusto. Pero bueno, nós que ganemos a Liga, que se vas a un playoff xa é máis fastidiado. Entonces, bueno, pois ata aquí, non, Vieito? De momento, bueno, antes de nada, temos un agasallo para... Pequeno para regaliño. Sí, un agasallo que é un sudadoiro de mucha calidad que nos mandou este sudadoiro. Vieito, amosa a cámara. Con capucha. que fai falta para a chuvia. Sí, está guapísima. La verdad que sí. É de mucha calidad. Damos cheo Pois para ti. moitas gracias. Pois o que está, eso sí, por Rúa non temos unha bolsiña, eso sí. Non pasa nada. Comprar Claro, unhas bolsas de non saldo vale aquí furar. con ela posta, non pasa nada. Pois Pero moitas sí. gracias. Bueno, Bueno, moitas gracias a ti por antes, estar aquí. antes de rematar hai que facer as preguntas clásicas, Vieito. Evidentemente. Temos unha pregunta clásica que non sei se xa viches algo por aí, pero a pregunta é: cal é o animal máis forte ao que lle gañarías unha loita sen ningún tipo de material en unha habitación pechada? Tens que pensarlo, Sin armas, Unha habitación. Eu creo que a iguana, porque Non tiras moi alto, Pero unha iguana é totalmente inofensiva. outro, mandas? por eso mismo, é que eu tamén. Entonces, con outro animal teño os de perder fijo. Cun chihuahua tamén, como decía Hugo Ou Matos. un chihuahua. Bueno, Bueno, chihuahua morde. Un chihuahua cando se pon rabudo, cuidado. Pero matar non te... A ver, é vida ou morte. Ainda que salgas herido... Uf, Veña, tío. teño que pensar aí bastante. Un poquinho máis, va. Podemos avanzar. Unha ovella que decíamos outro día tamén. Sí, unha ovella. Bueno, iba a dicir unha cabra, pero a cabra é un fusílame fijo. O que te Cabra, queiras. a cabra, nada. Se queres te quedar ca iguana... No, vou dicir unha ovella, vou dicir unha ovella. Unha ovella. entonces. Subimos a ovella. Bien, Sí, bien, bueno, bien. bueno, cuidado, E outra pregunta clásica que temos. Que añadimos. Dinos un equipo, non sei se hai algún, pero algún equipo no que non xogarías nunca, polo que non ficharías nunca. O sea, polo que che caiga mal ou polo que sexa. Hai que algún dar equipo cera. Dar cera. No que nunca xogarías. O rival do Bertamirán ou algo así. O Calo. O... O rival do Claro, Barcelona. claro, non vou dicir. Uf. Pregunta fastidiada esta. Pregunta moi fastidiada. A ver, Que o fútbol dá moitas voltas e algunha despois pregunta jodida. sale o vídeo este como lle pasou a Guiza ou un destes Sí. que sempre di aquí non xoga, ao final cae aí. Sí, sí, sí. Entonces, Hai varios casos deses, pero bueno, ti la verdad que sí. dalle gas. vou dicir o Celta. O Celta. E agora se te chama mañá o Celta que O lle dis? chámate o Celta B. Tirei polo Celta porque xa é fastidiado que vai a xogar eu no Celta. E aparte estando de por aí Estando de por aí, tirei polo Cuidado. fácil, tirei Pois polo bien, fácil. Está ben, moi ben. Pois nada, Porro, un placer terte aquí, a verdade. Placer é meu, a verdade. Que siga indo así de ben como estades, e ti xogando tamén. Esperamos esa cifra de goles. Oye, deberías dedicarnos un gol. Digo, Facer unha celebración así Pois especial. decidime vos. Tes algunha celebración así? Teño unha con Ángel. Facedela xunto. Facemos así os dous. Oh, Oh, está sí, moi xa o ben, vi, ben. xa o vi unha foto. El do outro lado, pero bueno, o siguiente. Podes gol, facela conxunta con Ángel. Pois facemos, tendes que Podes facer como... Como? Eso. Eu que sei. Bueno, sí. Facemos así e xa está. Vale. Que é a aposta, si Estaremos estendemos. É certo, Parece sí, perfecto. pode cortar o pelo. Facemos Esperemos os que dous vaya así, a Galega a gravar, e xa senón, está. pois- No, senón, desde aquí que a Jesús que te atento. Jesús un máquina, Por eso. Por certo, a celebración está moi ben, da fusión. É que sí. A verdade é que sí. Home, Pois Espectacular, que teño que dicir que tuvemos unha mañá inteira para ver o que facíamos. Porque mandounos Jesús Sí. que pensáramos unha celebración para gravar e tal, e ao final Sí, señor. Pois lixistes ben. Pois nada, Porro, un placer. placer é Despedímoste. Moitísimas gracias, esperemos que, bueno, que sigades así de ben na estrada e que ao final pois poidades a quedar o máis arriba posible. Se si é con ascenso, pois moito mellor. Pois moitas gracias a vos e esperemos que sea así. Seguro que sí. Pablo Adiós, Porro. Porro.